A música volverá a soar con forza esta fin de semana en Ribadumia. O Auditorio Municipal acolle o sábado a quinta edición do Festival de Bandas de Música, como anfitrioa a Agrupación Músico-Cultural do municipio. Hai un traballo musical moi importante detrás, pero tamén dende a nosa agrupación sempre apostamos por esa outra parte do traballo que facemos na banda, que é un papel educativo, no que intentamos fomentar valores tan importantes na sociedade como a capacidade de traballo, o traballo en equipo, a escoita, todos esos valores que se transmiten día a día e compartindo un mesmo obxectivo xuntos nos parece moi bonito, e este tipo de eventos nos axuda a que isto pues se siga construindo e sigamos medrando todos xuntos. Sobre todo por ao longo do ano de facer un traballo e transmitir tamén o que é a música pois a todos os veciños e veciñas de Ribadumia, non? Que non é tarea fácil, aquí hai que agradecer aos directores, por suposto, pero tamén aos pais, ás nais, a todas as persoas que, pois, de alguma maneira, pois, están facendo que os nenos e nenas, pois, sexan, sobre todo, eses protagonistas, non? E ao mesmo tempo que sepan transmitir o que é a música. Como formacións convidadas, a banda de música de Arca e a de Agolada. Dende a organización e o Concello animan a veciñanza a participar na proposta. Tamén a aproveitar a ocasión para visitar a mostra de Javier Padín, que tamén se expón no auditorio. Por lo tanto, dende o Concello de Ribadumia, invitamos a todos os veciños, a todas as veciñas e a todas as persoas amantes da música e da cultura que, bueno, pues que poidan disfrutar precisamente dunha magnífica tarde. Ao mesmo tempo temos que dicir que o Concello de Ribadumia, promovendo que é a actividade cultural do Concello, estamos tamén, bueno, pues de alguma maneira promocionando os artistas locais, e hai ali unha exposición dun artista local do Concello de Ribadumia, de Javier Padín Pazos, e iso é unha oportunidade precisamente tamén para combinar o que é a música e o que é tamén pois esa gran exposición pois dun veciño daqui de Ribadumia. O festival será este sábado ás 8 da tarde.